Bueno, son Víctor Paz, veño do CFP As Mercedes de Lugo. Vou presentarvos un proxecto feito polo Departamento de Eficiencia Enerxética que pretendíamos con este proxecto. Bueno, nas clases moitas veces sempre se preguntan os alumnos, como estamos falando de enerxía de enerxías renovables, bueno, se era posible atender a demanda dunha vivenda de xeito renovable, sin depender para nada das enerxías convencionais. Entón, bueno, estudiando as posibilidades que había, plantexámonos a posibilidade de montar unha instalación, ademais unha instalación casi real, nun contenedor que se pudera transportar, que se pudera poñer ao lado dunha vivenda, que fose, ademais, incluso integrada no que é un xardín, e que fose autónoma. É dicir, eso sí que era o requisito indispensable para este proxecto, que non dependera para nada de enerxía convencional. Bueno, falar de enerxía renovable pois é sinxelo porque todos máis ou menos xa estamos un pouco concienciados do que é eso, e facer unha instalación illada, bueno, pois se coñemos unha instalación fotovoltaica e un aeroxerador, hibridamos eso, pois prácticamente xa temos unha instalación renovable. O problema que se presenta é cando queremos atender a falta de enerxía, é dicir, o vento ou o sol non é continuo, e, polo tanto, necesitaríamos un apoio dunha enerxía convencional, neste caso dun grupo electróxeno, que funcionaría con gas ou con gasolina ou co que fose. A parte térmica non había problema, é dicir, o contenedor tamén xera a enerxía térmica que consume a vivenda, é dicir, tamén xera o calor e a auga quente que demanda a vivenda. Entón, iso podémoslo facer con biomasa. O problema o tiñamos aquí, é dicir, como nos cargamos ese xerador que funciona con gasolina. Entón, bueno, despois de darlle moitas voltas, chegamos a unha solución que podía integrar perfectamente o apoio da parte eléctrica, é dicir, aquilo que nos produce o sol ou o vento, e a parte térmica, é dicir, a parte de calefacción e auga quente. Entón, pensamos nunha microcogeneración con un motor Stirling. Bueno, agora contareivos un poquinho por que un motor Stirling e non un motor convencional. O motor Stirling presenta unha serie de ventaxas frente ao motor convencional. É un motor de combustión externa e, polo tanto, internamente non se ensucia e non ten prácticamente mantementos. Este motor non ten mantementos internos. De feito, non leva nin aceite, nin leva nada, leva un gas a presión, e a combustión ocorre externamente, é dicir, é como unha caldeira, pode ter os mantementos que pode ter un equipo de generación de calor. O problema que se presentaba aquí era convertir ese motor a un gas que non fose o gas natural, porque entón xa volvíamos a depender da enerxía convencional. Bueno, entón, este é o motor que temos, o motor que compramos, un motor de 4 cilindros, co seu grupo de generación eléctrica, e además é un equipo que traballa en microcoxeneración, é dicir, que recupera calor hacia o sistema de calefacción e leva unha caldeira que tamén funciona con gas, co mismo gas que vamos a generar. O problema estaba en adaptar este motor para traballar con un determinado gas e generar ese gas. Como generamos ese gas? Con enerxía convencional. Bueno, esta é a foto do motor. Para producir o gas, ocorriusenos recurrir a unha tecnoloxía moi conocida fai moitos anos, que é a gasificación da biomasa. A gasificación da biomasa a podemos facer con calquer tipo de biomasa. Antiguamente se facía con madeira, con carbón. Nós facémolo con pellet, porque o pellet é unha biomasa estandarizada, que ten unha granulometría determinada, nos vai dar uns poderes caloríficos moi constantes, a variable que podamos ter aí non vai ser tan grande como pode pasar con outro tipo de combustibles renovables. Ese é un gasificador. Basicamente temos 4 fases e o que facemos nun gasificador é, en vez de queimar a biomasa directamente, pois aportarlle só o 20% de aire e o resto é gas, CO. Ese CO que sale pola parte de arriba, por aí, por onde está salindo ese gas, prodúcese en 4 etapas. Na última etapa estamos máis ou menos a unha temperatura de 1200 graus. Por lo tanto, houve que utilizar uns aceros especiais no gasificador que realmente
Os chavales montaron todo o proxecto, todo o contenedor, pero, bueno, unhas baterías cómpranse, un motor Stirling cómpranse, hai que adaptalo, e fixoselle moito traballo de adaptación a ese motor. O traballo realmente dos chavales foi fabricar ese gasificador, é dicir, os rapaces fabricaron ese gasificador e o puxeron en marcha. O gas ten un poder calorífico 4 veces inferior ao do gas natural, co cual implicaba facer unhas reformas importantes no motor. Este é o sinóptico do equipo, onde temos a biomasa, entra no gasificador, pasa a través dun separador de sólidos, un enfriador e un ciclón onde sacamos todos os alquitranes que se producen nun proceso de gasificación, que é dicir, que nunha caldeira os queimamos, os tiramos ao medio ambiente, os respiramos, aquí os sacamos e os depuramos. E, bueno, todo iso vai ao motor. Ese é o proceso de fabricación do gasificador que temos aí, dos rapaces. Este é o proceso de montaxe do contenedor, é dicir, o contenedor que é o que está aí fora na entrada, prepararon todo eles, puxeronlle a madeira, prepararon por dentro, puxeronlle pladur, acondicionaron, montaron todos os equipos. O contenedor leva na parte de arriba un aeroxerador, unha instalación fotovoltaica, polo tanto, ahora mesmo estamos xerando enerxía eléctrica suficiente para atender a demanda e, cando non, arrancaría o gasificador e o motor Stirling para generar o apoio que demanda a instalación. Leva unhas baterías e é unha instalación que traballa completamente en isla. Non depende para nada nin da enerxía eléctrica da rede, nin da enerxía convencional. Utiliza a biomasa, que é unha enerxía renovable. E, ademais, utiliza a biomasa dunha forma, creemos que máis limpia, porque limpiamos todo aquilo que se queima nunha caldeira, que son os alquitranes, e utilizamos só o gas. Bueno, ás veces non sobra tempo para traballar, entón me fan o café, facemos comidas e nada máis. Se tedes algunha pregunta...